Donald Trump anuncia un alto o fogo no Líbano a partir desta mesma noite. Durará 10 días. Esta tregua chega despois de que o presidente dos Estados Unidos falase co presidente do Líbano e co primeiro ministro israelí. Trump tamén anuncia que as conversas con Irán se poderían retomar esta fin de semana. O Supremo rexeita suspender de urxencia a regularización masiva de inmigrantes, pero reclama ao goberno que aporte o expediente sobre esta medida. Hoxe producíronse situacións de colapso ás portas de algúns consulados e embaixadas. Un novo informe da UCO sinala a actual presidenta do Congreso, Francina Armengol, como facilitadora da trama Coldo para a contratación de material sanitario. Ocorreu durante a súa etapa como presidenta de Baleares. Nas últimas horas, a Garda Civil atopou osos compatibles cos dun ser humano que poderían ser os de Enrique Bolívar. Foi nunha zona do Pinar de Quende, en Abadín, onde o principal sospeitoso da súa morte dixo ter soterrado o corpo. Haberá que agardar os resultados do laboratorio para saber se efectivamente son os dese home. Boas noites. Donald Trump anuncia un alto fogo no Líbano a partir das 11 desta noite, hora española. Vai durar 10 días. A tregua chega despois de que o presidente estadounidense falase por separado cos líderes libanés e israelí. Cúmprese así unha das exixencias de Irán para seguir negociando cos Estados Unidos, conversas que, segundo Trump, poderían retomarse esta fin de semana. Son algúns dos bombardeos israelís que este xoves seguiron castigando varias localidades do Líbano. De ser certo, anunciado por Donald Trump na súa rede social, serán os últimos, polo menos ata dentro de 10 días. A tregua chega despois de que o líder estadounidense falase por separado cos dirixentes dos dous países. O acordo comezou a fraguarse o martes en Washington, nunha reunión entre os embaixadores libanés e israelí que rompía 34 anos en contactos diplomáticos entre os dous veciños. Pero sobre o terreo hai máis dúbidas que certezas. O primeiro ministro israelí, Benjamín Netanyahu, dixo que rexeita a exixencia de calma a cambio de calma e asegurou que o seu exército manterá ocupada unha franxa de 10 kilómetros no sur do Líbano. E o seu rival, a milicia xiita Hezbollah, condiciona o respecto ao alto fogo a que Israel non teña liberdade de movimento nese territorio ocupado. A tregua era importante para Washington, xa que Teherán a poñía como condición para seguir negociando. Hoxe, un exultante Donald Trump sorprendía asegurando que ten unha relación moi boa con Irán e que poderían retomar as conversas esta fin de semana. Na política nacional, primeiro día para que os inmigrantes regularicen os seus papéis en España con longas ringleiras. Nalgúnas embaixadas e consulados mesmo se produciron situacións de colapso. Entre os papéis que teñen que aportar está o certificado de antecedentes penais. Abriuse o prazo a medianoite e xa se presentaron por internet as primeiras solicitudes. Tamén se pode pedirse a cita para ser atendido presencialmente en oficina a partir do próximo luns e o Ministerio alerta. Será necesaria la cita previa, siempre de forma gratuita. No te fíes si te intentan vender una. Hai que levar un certificado de antecedentes penais. Me lo tengo que ir a traducir. Contento, muy contento. Contento por conseguir o papel no consulado de Marrocos, pero hai quen o ten máis difícil. Algunos países moi difícil. Hai países africanos, por exemplo, que non teñen oficina diplomática no noso país, ou outros que non dan feito, como o consulado de Colombia en Valencia. Son las 11:30 y ya nos dicen que ya no hay cupos. Pero ese documento é imprescindible. Este procedimiento es para personas en situación irregular, no para delincuentes. O PP non lle abonda cos antecedentes penais e insiste en que os beneficiados deben estar libres tamén de antecedentes policiais. Si un gobierno no sabe distinguir entre antecedentes penales y antecedentes policiales, no debería formar parte una persona, y menos la portavoz de ese gobierno. Respóndelle a aludida. No boicotea al gobierno el Partido Popular, boicotea a los ciudadanos. Porque hoy no hay más gente en los centros de salud, ni en el metro. Hoy hay más gente con derechos. Na Moncloa, o presidente reuniuse con entidades que apoian o proceso, mentres varias comunidades gobernadas polo PP anunciaban que o van recorrer ante a Xustiza. Por certo, que o Tribunal Supremo rexeitou suspender cautelarmente esta regularización extraordinaria de inmigrantes. Pedírao a Asociación pola Reconciliación e a Verdade Histórica. Iso sí, o Alto Tribunal reclama ao Goberno que achegue o expediente desta regularización masiva. Dalle un prazo de 20 días para achegar ese documento.
Esta mañá declararon policías e notarios no xuízo da Operación Kitchen. Un dos notarios explicou como rexistrara unha mensaxe entre o exministro do Interior, Jorge Fernández Díaz, e o seu número 2. Ambos están acusados de investigar o extesoureiro do PP, Luis Bárcenas. Una operación de interior, organizada por alguien de interior. Esto no lo puede hacer la gente de la calle, ir por ahí grabando a las personas o lo que sea. Entonces él ya me dijo que claro, que efectivamente este mensaje venía teóricamente de Jorge Fernández Díaz, ministro de Interior. De hecho, en el resto del acta ya ven que menciona a Jorge Fernández Díaz todo el tiempo. E hoxe coñecemos un novo informe da UCO que apunta que a actual presidenta do Congreso, Francina Armengol, facilitou a contratación de material sanitario vencellado ca trama Coldo durante a súa etapa como presidenta de Baleares. Segundo detalla o informe, o Goberno insular activou a compra de máscaras intermediadas por Víctor de Aldama pouco despois de que Armengol puxera en contacto a Coldo García co director de xestión do Servizo de Saúde Balear, Manuel Palomino. O documento da UCO coñécese despois de que a presidenta do Congreso negase reiteradamente a súa intervención na compra de material sanitario. O Partido Popular e Vox chegaron esta tarde a un acordo para formar goberno en Extremadura e investir a María Guardiola como presidenta. Vox ocupará a vicepresidencia e as consellerías de Familia e de Agricultura. O acordo, que chega case 4 meses despois das eleccións, prevé a aprobación de 4 presupostos autonómicos. O debate de investidura será a semana que ven. O exconselleiro do Mar prepara a súa volta á política tras o arquivo definitivo da denuncia por unha presunta agresión sexual. Alfonso Villares pedirá a alta no PP e exixe unha desculpa da oposición por non respectar a súa presunción de inocencia. Punto e final o vía crucis judicial do exconselleiro de Pesca Alfonso Villares. A investigación está concluída e archivada. A denuncia por agresión sexual queda definitivamente arquivada e Villares prepárase para recuperar a súa vida. O meu desexo é deixar atrás esta etapa dun daño irreparable. Primeiro a persoal e logo a profesional. O a pedir é o meu reingreso como afiliado no Partido Popular. A pregunta aínda sen resposta é se volverá a ocupar un cargo político. O presidente da Xunta deixou a pelota no seu tellado. Unha cousa que depende del. Villares séntese vítima dunha cacería política por parte da oposición e exixe unha reflexión e unha disculpa. E advirte sobre o dano irreparable de non respetar a presunción de inocencia. Son incapaz de cometer os graves feitos dos que fun inxustamente acusado. O Goberno recoñece que de momento non ten intención de construir a variante de entrada do AVE a Ourense desde o sur. Dende o Ministerio de Transportes alegan que non aforra tempo de viaxe e di que deben rematarse primeiro outras obras. É a resposta oficial á pregunta formulada por 3 deputados ourensáns do Partido Popular. Así que a entrada a Ourense seguirá sendo por vía única. As listas de agarda soben en toda España cas folgas médicas. Segundo as estatísticas, Galicia mantense como a terceira comunidade na que menos agardamos para operarnos. 73 días de media aquí para unha ciruxía fronte a 121 de media nacional. No caso das consultas para especialistas, a agarda media sobe ata os 63 días, a cuarta mellor do Estado, que está nunha media de 102 días. Máis asuntos, podería haber novidades relevantes en Abadín na busca do corpo de Enrique Bolívar, o home atropelado por un veciño que despois escondeu o cadáver no monte. Andrea. Pois o que sabemos polo de agora é que aquí neste Piñeiral en Quende, no concello de Abadín, apareceron restos óseos que xa foron enviados ao Imelga co fin de esclarecer se tratan dos osos da vítima. Ademais, o vindeiro luns está chamado a declarar o autor confeso deste atropelo, que por certo está agora mesmo no cárcere cumprindo condena por outro delito, pero por outra banda a piques de saír. É por iso que a familia da vítima agarda esa orde de ingreso en prisión provisional, xa que segundo afirman existe un elevado risco de fuga por parte deste home. Ademais, continúan aquí neste monte as labores de busca que está previsto que se retomen a partir de mañá pola mañá, en as que hoxe estivo participando un xeolocalizador e tamén cans especializados na busca de cadáveres e de restos óseos. Falamos de outro caso. O cadáver atopado este martes no Porto de Ribeira non presenta indicios de criminalidade. É a conclusión do informe preliminar da autopsia. O home estaba encadeado a unha das escaleiras metálicas do Peirao.
A falta do informe definitivo, tras as primeiras pescudas, gaña peso a hipótese do suicidio. A Garda Civil detivo 15 persoas en Portomarín por roubar 17 toneladas de cobre. Facíanse pasar por operarios de telefonía para facerse co material. Todos están imputados por pertenza á banda criminal e furto. Un deles, ademais, afronta un cargo de atentado por tentar fuxir no momento da detención. Os presuntos delincuentes levaban os uniformes dunha empresa de telecomunicacións coa que en realidade non tiñan ningunha vinculación laboral. Finxían traballos de mantemento para acceder ao subsolo de Portomarín e extraer o cobre das redes telefónicas en desuso. Logo almacenábano nun destes chalés turísticos que alugaran hai uns días. Aquí a este bar viñan e eran moi amables, Os tipos viñan aquí, relacionábanse ca xente moi educados. Sei que traballaban nunha empresa, dixeron nombre Cobra, me parece que era ou algo así. E era claro, cobraban eles. A Garda Civil sorprendeunos mentres descargaban cobre dunha furgoneta. Eran 15 de entre 20 e 48 anos. Un intentou fuxir e os axentes tiveron que facer disparos de advertencia para detelo. Está acusado de atentado e tanto el como o resto tamén de pertenza a grupo criminal e furto. Aquí normalmente non suelen pasar cousas así. Ni nunca vin así movidas raras por aquí. Bastante impresión, xa que somos un pueblo tranquiliño, que estamos os veciños, non estamos acostumbrados a ver máis problemas co que pode ser unha persona que beba nun bar. Os presuntos cacos chegaron a facerse con 17 toneladas de cobre xa recuperadas. Segundo os investigadores, forman parte dunha banda radicada en Cataluña desde onde se desprazaban a pequenas localidades de toda España para perpetrar os roubos. No xuízo polo boleto da Primitiva na Coruña, todo segue no aire. A policía di que non pode achegar probas contundentes que certifiquen quen era o dono do boleto. Hoxe declarou a irmá dos acusados. Nunhas semanas este home pode acabar no cárcere por apropiación indebida ou cobrar 7 millóns de euros por un golpe de sorte. Na xornada de hoxe o tribunal centrouse en examinar as probas para esclarecer quen é o dono do boleto. A Policía Científica explicou como reconstruíron a ruta que fixo o resgardo supostamente nas mans de quen o reclamou, Francisco Manuel Delgado, xa falecido e que xogaba eses números habitualmente. E son claros, non hai pegadas dactilares de Francisco no boleto nin nas administracións de lotería. Ninguén foi reclamar nada nos días seguintes, non apareceu ninguén ata que se fixo público, entre eles Francisco, é o que aseguran os axentes. Hoxe tamén declarou a irmá do loteiro, afirmou que o seu irmán aparecera pálido e nervioso despois de atopar presuntamente o resgardo premiado. Dixo que acordaran esperar a que aparecese o dono e asegurou que nunca se falou de quedar cos cartos. Yo ya lo vi pálido, empecé a pasar los resguardos, ¿cuál fue mi sorpresa? Que uno de ellos tenía un premio. O que se viu hoxe no xuízo non resolve quen é o verdadeiro dono do boleto por falta de probas contundentes, mentres que a defensa do loteiro mantén que foi un achado fortuito. O que está en xogo non é pouco, 4,7 millóns de euros que grazas aos xuros de 14 anos convertéronse en 7 millóns. Non haberá que esperar tanto para sabermos se son pro loteiro, pros herdeiros ou pro Estado. Volven de negarlle o permiso de saída de prisión a Alfonso Basterra. A Xunta de Tratamento do Cárcere de Topas, en Salamanca, oponse a concederlle este beneficio penitenciario. Foi nunha nova reunión para revisar a situación de Basterra, que cumpre condena polo asasinato da súa filla Asunta. Nestes momentos está pendente un recurso presentado pola Fiscalía para evitar a súa saída de prisión. Destacan a gravidade dos feitos e que Basterra non asume a súa responsabilidade no caso. En Vigo hoxe espertaron cun operativo policial contra a droga nunhas casas ocupadas ilegalmente. Detiveron 2 persoas e desaloxaron o edificio, pero en dúas horas os ocupas estaban ali outra vez. Este era o momento en que os 2 detidos saían dunha das vivendas abandonadas e ocupadas legalmente na contorna da viguesa Praza da Miñoca. Eran ao redor das 10 da mañá cando se puxo fin a un operativo de drogas que comezou ás 7. Participaron case medio cento de axentes da Policía Nacional. Isto aquí é o pan de cada día de mirar por aquí a policía, Isto non é ninguna novedad. Así de fartos están os veciños. Saben que os desaloxos duran o tempo en que tardan en marchar os axentes. Se acaba de marchar la policía y uno se queda fuera espiando y otro entra para adentro. Levan anos denunciando a constante trasfega de xente que acode mercar droga e que consome no interior da vivenda ou nas inmediacións. Se drogan aquí e andan niños por aí, nosotros non podemos máis. A xente non pasa por aí xa. Vemos como tiran los excrementos afuera, mean aí fuera, o sea, eso debe estar por dentro fatal.
Polo de agora non trascenderon máis detalles da operación policial. Unha máis para uns veciños que piden a Berros unha solución radical. Yo creo que tendrían que hacer algo con esas casas, derrumbarlas ou alguna solución tienen que buscar. Ou tapialas totalmente con que non poidan entrar, porque as tapian dun lado e dejan outras ventanas abertas e volven a entrar outra vez. E marchan uns e veñen outros. No podemos máis. O PPDG denuncia precisamente problemas de inseguridade e de ocupación na cidade viguesa. A secretaria xeral dos Populares Galegos estivo no barrio das Fontiñas, en Cabral, apoiando os veciños afectados por unha casa ocupada onde se vende droga. Paula Prado instou o alcalde de Vigo e o subdelegado do Goberno a poñer as forzas de seguridade a traballar para acabar cos problemas de ocupación de Vigo. Lembrou que dende que goberna Pedro Sánchez a criminalidade aumentou un 34% na cidade. Nos o que lle exiximos tanto a Abel Caballero como a Abel Losada que cumplan as súas competencias, que fagan o seu traballo. Teñen que deixar de facer un traballo absolutamente irresponsable e asumir a súa responsabilidade de subdelegado do Goberno. E, por tanto, poñer os corpos e forzas de seguridade do Estado a protexer aos veciños de Cabral e de todo Vigo. O Teatro Colón da Coruña acolle a quinta edición da Gala da Cultura, o grande escaparate da creación galega. Patricia Vilar. Si este Teatro Colón da Coruña convértese no punto de encontro do talento creativo galego, entréganse os premios da Cultura da Deputación da Coruña que chegan á súa quinta edición. Aquí hoxe danse 19 galardóns en 13 categorías de moi diversas actividades de creación artística. Hai novidades este ano que son os premios ao diseño e tamén o audiovisual. Esta gala o que pretende é recoñecer a persoas e proxectos que contribúen a enriquecer a cultura galega. Entre os premiados está Estro Montaña, escritor e catedrático que recibe o Torrente Ballester na categoría de narrativa, ou o fotógrafo Juan Manuel de la Quintana que recibirá o Luis Casado de fotografía. No mes de xuño ten xa himno oficial. A 1.700 voces soan nesta peza de pop orquestral que se escoitará en todos os actos que se celebren con León XIV. A canción gravouse na Sagrada Familia, a Catedral da Almudena e en dúas catedrais das Canarias, lugares que pisará o Santo Padre. Creado polo produtor Pablo Cebrián e compositores de Hakuna, este himno leva por título Alza la mirada. En Galicia hai nutricionistas encargados do deseño dos menús escolares. Eles, como no resto de España, que terán que adaptarse dende hoxe a unha nova normativa. Redúcense fritos, procesados, sal ou azucre. No seu lugar, recoméndase entre 1 e 3 racións de peixe por semana. Consumirase froita ou verdura a diario e a metade deberá ser de temporada. A carne servirase 3 días á semana como máximo e só un día pode ser carne vermella. Desde hoxe xa se pode solicitar praza nos campamentos da Xunta pro verán. Este ano poderán gozar destas actividades máis de 8.000 nenos e nenas de toda Galicia de entre 9 e 18 anos. A solicitude debe facerse de xeito telemático nos próximos 10 días. Os prezos van dos 146 euros aos 193, dependendo do programa escollido, xa que hai 47 destinos dispoñibles. As aves de curral deixan de estar confinadas. Como a epidemia de gripe aviaria evoluciona ben, levantáronse as restriccións nos concellos que faltaban, os 40 de máis risco de contagio. Vou abrir as pitas por primeira vez. En canto tempo? En moitos meses. 5 meses desde o 11 de novembro de 2025, cando entrou en vigor o confinamento para a prevención e control da gripe aviaria. Churri, vamos. Vamos. Non queren salir? Levan tanto tempo pechadas que parece que lles mete medo saír. Non hai maneira. Cando por fin se animan, fano con moito tino, desconfianza case, despois de tanto tempo. Porque comprámolas en setiembre e eran pequenas, e foi cando xa se confinou e xa non nas botamos. En Galicia quedaban 40 concellos con restriccións, 5 na Limia, vulnerable polas aves migratorias dos humedais. Nin agua lle botaba.
A auga collolla aquí dentro e botolla. Porque dicían que andaban uns paxaros e que podía entrar a peste. Andar fora, din, e lles bo ata pros ovos. Mira, ás veces poñen huevos con pouca casca e botolla area e os huevos compóñense. O malo é que agora hai que ter contadelas para que non se boten á horta. Non, bonitas, non, mira. Hoxe fixémonos unha pregunta. Como saberá a carne dunha vaca que custou máis de 8.000 euros? Non é un animal calquera, porque bateu unha marca histórica na feira de Silleda, así que fomos a unha degustación para poder valorar con criterio. Acudimos a unha degustación moi especial, a da vaca máis cara pagada na feira de Silleda, que acadou os 8.227 euros, pero ollo, que a cousa segue subindo. Esta vaca, efectivamente, foi a máis cara pagada en Silleda, hasta onte, que creo que hai un novo récord de vaca. Isto vai ir para diante. Cuanto menos produto hai e máis demanda hai, máis caro vai ser o precio. O valor destes animais radica fundamentalmente en que son criados de xeito case doméstico. Animales moi cuidados, con moito cariño, moito mimo, con un proceso de engorde lento, suave. E a hora de poñela na brasa, que temos que saber? Tanto menos brusco se ese cambio do frío á parrilla, pois moito mellor. Por eso se chama ese proceso de temperado. Son esos 45 minutos. Unha chuleta antes de botar a parrilla, pois ten que estar interior sobre entre 20 e 20 e pico grados. E chega a gran pregunta: a que sabe a carne desta vaca? Esa carne color bordeos, ese rojo intenso, depois ese nivel de infiltración que ten, eso se na parrilla, fusionase, a verdade que é espectacular. Un animal pois cunha carne moi especial, moi específica, unha cromática moi colorada, un sabor moi potente a metal. No restaurante O Asador do Hórreo no Porto do Son pódese degustar parte deste animal tan cotizado ata fin de existencias. Que a primavera toca acondicionar as terrazas, os balcóns e os xardíns, espazos que en moitas ocasións se presentan como extensións do propio interior das casas. Coa primavera chega o momento de poñer ao día os espazos exteriores da casa. As tendencias apuntan cara a materiais sostibles e, sobre todo, adaptados ás condicións do clima. Galicia temos tendencia a ter porches xa cubertos polo tema da chuvia, entón, bueno, o moble que podes poñer nese espazo pode ser un pouquiño menos de exterior. Nos estamos apostando por algunhas madeiras específicas ou xa tratadas para exterior e moito aluminio ou textil impermeable. Na súa casa de turismo rural, en pleno corazón das Fragas do Eume, Juan e Flor amoblaron o xardín creando diferentes ambientes. Cada hueco, cada rincón é un espacio distinto, por decirlo de alguna maneira, non? Entón, uns lle apetece ler un libro aquí e outros unha revista no outro lado. Entre a variedade de árbores, flores e plantas, terrazas que se presentan como extensións do propio interior da casa para desfrute dos hóspedes. Creemos que o 90% nunca se pode poñer o tope, digamos que disfrutan dos 5.500 metros que hai de finca, xardín, bueno, que isto a verdade é que atrae bastante turismo. Porque cando o tempo acompaña, o espazo ideal está ao aire libre. Día sinaladísimo para os fans dos Stones. Un 16 de abril as súas satánicas maxestades publicaron o seu primeiro disco chamado como eles, The Rolling Stones. Aínda que na tapa do disco case non había información, nin o nome da banda, nin o do álbum, apenas esa lenda, Decca, querían xerar intriga. Falamos de 1964 e dun impacto inmediato na escena musical. Vendeu 100.000 copias nunha semana, desprazando os Beatles nas listas de vendas do Reino Unido. Foi, en definitiva, o día que comezou a súa lenda. E desde entón, ata agora. Feliz noite, ata mañá. Long for the night to go by. I hear the